Señor Fernández Couto, respectable público, compañeiros e compañeiras do Foro Cidadán polo Ferrocarril, boas tardes a todos, graciñas aos que asistides a este acto do Foro Cidadán polo Ferrocarril. Como saberán, este foro está integrado por varias entidades socioculturais, sindicais, veciñais, baixo o lema "O ferrocarril que está por vir e non chega", inspirado nun poema de Salvador García Modaño referido a Galicia. Este foro, desde a primavera de 2025, ven realizando unha serie de actividades informativas, de actividades reivindicativas a prol de conseguir uns servizos fundamentais como os de contar cun ferrocarril a nivel dos ferrocarrís que funcionan polo resto de España do século XX. Son accións que acadaron un seguimento, tamén unha atención dunha inmensa e plural maioría de público, así como dunha serie de institucións políticas como a Comunidade de Concellos de Ferrolterra e outros numerosos concellos afectados polos continuos atrancos para poder volver a disfrutar dun ferrocarril de ancho métrico, por exemplo, como os que tiveron de Feve e que chegaba nos anos 80 aos 300.000 viaxeiros ao ano ou algo máis, porque hai datos distintos, ou as que tiñan Ferrol a Coruña directos con horarios adaptados e Ferrol a Madrid, que xa non ten. Accións todas estas, as que levamos encaminhadas a lograr a adhesión ao manifesto do foro, que como declaración institucional foi asinada polos concellos, pola Universidade, asociacións de empresarios, Autoridade Portuaria de Ferrol San Cibrao, o Bispado da Diócese de Mondoñedo Ferrol, Parlamento de Galicia e moitas entidades significativas máis, entre as que hoxe destacamos a Declaración Pública de Apatrigal, Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego, que expresou o seu firme, e leo o que di a declaración, o seu firme compromiso coa protección, valorización e recuperación do tren de proximidade que percorre a Galicia do Norte no trayecto Ferrol-San Sebastián. Esta liña, unha das máis singulares dos noroeste peninsular, sigue dicindo, non só cumpre unha función de mobilidade imprescindible, senón que actúa como un auténtico eixo vertebrador das comarcas e como un legado histórico que forma parte esencial da identidade cultural deste territorio. Continúa a declaración definindo ao tren de proximidade con palabras tan fermosas e tan esclarecedoras para nós os galegos e para todas as persoas que tivemos a oportunidade de viaxar en tren con esta palabra. O tren de proximidade non é só un servizo ferroviario, é patrimonio cultural inmaterial. E continúa enumerando a variedade e singularidade das viaxes, os encontros que se propician no tren, e subliñando que este patrimonio vivo, que non se garda en museos, pero que reside no imaginario social, corre o risco de desaparecer se a liña perde servicios, calidade, frecuencia ou relevancia territorial. E continúa esta atinada e fermosa declaración que a medida que a imos lendo vai producíndonos ese efecto de autoencontro, de autorrecoñecemento do que somos, del que nos conforma como povo e como comunidade, e vai descubríndonos ese mundo animado, humanizado, ese mundo creado a imaxe e semellanza dun sentimento humano, ese sentimento que guardamos na memoria colectiva dos galegos e que se nutre desde a familia, os veciños, as visitas ás feiras, e faino nesa linguaxe de perfis poéticos que lle dá a Patrigal a esta declaración, nesa declaración e compromiso da defensa do tren de proximidade da nosa Galicia do Norte. Grazas, Carlos Enrique Fernández Couto, por este agasallo que nos dá a todos azos para sortear atrancos e desleixos, mentre non chega ese tren polo que debecemos, e grazas tamén por estar hoxe aquí, a pesares dese inxente traballo como arquitecto especializado en patrimonio cultural, rehabilitación arquitectónica e regeneración urbana.
un arquitecto que ven traballando como tal en Póvoa de Caramiñal e que ven traballando hasta o ano 99 do pasado século. Foi secretario técnico do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e desde 2010 director da Oficina de Rehabilitación de Rianxo. Mentres todo isto, promove a difusión e protección do patrimonio cultural arquitectónico, urbano e inmaterial de Galicia desde diferentes foros e actividades. Ademais de presidente de Apatrigal, tamén é presidente da Rede Internacional ORRIA, que son eses celeiros elevados tradicionais, e preside a Federación de Alfombristas de Galicia, Alfombristas Arte Efémera, e vogal na Asociación para a Defensa do Turismo Consciente. Deseñou edificios en España e en Portugal, entre os que destacan as sedes corporativas das empresas Caramelo, Sondaxes do Noroeste ou Hidrográficas e a pasarela peonil da Cidade da Cultura de Galicia, o pabillón sobre a candidatura da Torre de Hércules a Patrimonio da Humanidade e moito máis. Pero penso que, ademais dese extenso currículo, hoxe imos dármonos o placer de escoitalo na súa disertación sobre camiños da vida sobre o tren de proximidade de Gales. Marcho tamén para Bueno, moitas grazas ao foro, moitas grazas a Xulia, que cando me propuxo, non é moito, dar unha conferencia sobre o tren. Eu teño dado conferencias sobre paisaxe, sobre territorio, sobre urbanismo, sobre rehabilitación, sobre moitos aspectos, bueno, tamén de patrimonio cultural, inmaterial, material, pero non dera ninguna conferencia sobre o tren. É certo que hai moitísimas máis xente máis preparada técnicamente para falar do tren, pero si é certo que eu, como presidente da Patrigal, vou falar deso. máis cerca. Sí, escoitase mellor? Sí, mellor, sí. Bueno, vou falar de emocións e do que significa o tren para un país, non solamente para Ferrol, sino para un país, non? Bueno, non sei, vese ben, non? Sí. Hai 5.000 anos foi cando se comezou a urbanizar este país, o territorio galego. Construíronse 3.000 poboados en lugares estratégicos para a defensa. Foi cando pasamos de ser nómadas a asentarnos en lugares fixos. Así como que aqueles asentamentos estaban desconectados entre eles, cando chegaron os romanos, construíron vías sólidas para conectar os lugares máis importantes, nacidos moitas veces dos propios castros. Durante o século VI foi cando se crearon as parroquias en Galicia. Na Idade Media foronse construindo moitos camiños reais, non sei se tendes escoitado, pero o camiño real que pasa por, bueno, pois eses eran os camiños que levan aí séculos e séculos e que unían daquela as 1000 localidades suevas de Galicia. Ata hoxe fomos construindo unha rede máis fragmentada do Estado español. Temos 70.000 kilómetros de rede viaria que son máis que o resto da España xunta. Foise tecendo dese xeito unha rede de vilas de intercambio. As feiras, os mercados, alternábanse en días distintos, en localidades distintas, e xurdían neses encontros novas parellas, amizades, negocios sólidos, sobre todo no eido agrícola e gandeiro daquela. A día de hoxe, Galicia ten 37.000 entidades de poboación, das 60.000 que ten todo o Estado, é dicir, temos o 60% das entidades de poboación de toda España. Fómonos estruturando entre cabeceras de comarca e moitas veces co intercambio entre os produtos do mar e da terra, incluso da terra. O que están vendo, isto é moi recente, cando Xulia me propuxo, estuve estudiando, este é un mapa que se fixo a través de GIS, unha tecnoloxía de cartografía. Non é só un mapa, é unha forma de vivir o territorio.
Eses son as entidades de poboación de toda España. E como podedes ver, Galicia e Asturias teñen a maior parte, non? É dicir, vivimos espallados, conectados por milleiros de camiños, estradas, pero o noso modelo de país está deseñado para cidades grandes e distancias longas. Galicia non só necesita grandes líneas que nos leven a longe, necesita trens de proximidade que cosan o que xa existe. O noso territorio non hai que construílo, xa está construído, xa está feito, só falta conectarlo. Cada punto do mapa é unha vida, é unha memoria. É un país que deixa incomunicados os seus lugares, é un país que está baleirándose por dentro. Despois din que estamos a Galicia baleirada, pero por qué? Hai razóns, non? Se queremos futuro, non abonda con chegar rápido a Madrid, hai que poder chegar a todos os días a un lugar veciño. Este é o primeiro mapa que representa o roteiro das postas en Galicia, é dicir, o que conocemos por correos, non? O servicio de correos que foi, bueno, este mapa foi feito ca chegada da dinastía Borbón, co rei Felipe V, non? Cando o servicio de correos empezou a funcionar en todo o Estado. No ano 1912, Santiago López Riadura elaborou este mapa chamado Nueva Guía de Caminos. Pero se facemos un zoom, a Galicia do Norte non existe. Galicia está pouco representada, pero a Galicia do Norte nin existe. Neste mapa de 1951, é dicir, que algúns dos que estades aquí naceu, Galicia ni siquiera existe. É o mapa feito por Gonzalo Menéndez Pidal. Non sei se ve toda a diapositiva. Sí. Sin embargo, anos antes, no ano 1845, había unha persoa, un xeógrafo de Portas, de Pontevedra, Domingo Fontán, que elaborou o primeiro mapa moderno e científico de Galicia. Ata ese momento os mapas eran aproximados, pero Fontán decidiu medir o país con rigor matemático, empregando técnicas de xeodesia avanzadas para esa época. Recorreu toda Galicia durante máis de 17 anos, en condicións dificilísimas, subido a montes e vértices con un burro e os instrumentos que tiña. Calculou miles de puntos, fixou coordenadas con enorme precisión, tal precisión que hoxe en día síguese utilizando en moitos casos, non? Era un mapa feito desde Galicia sobre Galicia e permitiu planificar estradas, obras, era un mapa moi preciso, é dicir, como vedes aí, sin casi ferramentas. Hoxe en día está todo feito en internet, pero daquela non. Este é un dos primeiros mapas de camiños de ferro, de ferrocarril, 1867, posterior a Fontán. Claramente nin existe Galicia, nin existe o norte de Portugal. Estamos falando de que isto vennos de longe, non? E por fin chegou a primeira línea ferroviaria de Galicia, no ano 1873, unindo a estación de Conxo, en Santiago, con Carril de Villa García, que foi máis pensado para exportar que para vertebrar o territorio, é dicir, para levar os produtos do mar ao interior, non? Esa oportunidade que supoñía conectar o interior ca costa provocou unha reflexión nunha sociedade como o Foro de agora, que tuvo moita relevancia, era a Real Sociedade Económica de Amigos do País, é dicir, un montón de xente ilusionada como vos, que proxectaron trens hasta Fisterra, ata Ribeira, ata Oia, ata Guarda, é dicir, todo o país estaba conectado por camiños de ferro, por ferrocarriles, todos de proximidade. Sin embargo, a prioridade desde o primeiro minuto non foi conectar Galicia, foi conectar as grandes urbes ca meseta, porque as decisións empezaron a tomar sempre en Madrid e non interesaba realmente o que pasaba tanto en Galicia, non? De feito, chegou a presentarse o Ferrocarril Central Galego, FCG, que fracasou. É un modelo, o modelo ferroviario español sempre foi radial, centrado a Madrid, e isto era unha terra marginal. Este era un tren que iba desde Marín a Mondoñedo e de Mondoñedo a Ribadeo, que cruzaba en sentido contrario ao color da franxa da bandeira galega.
A verdad que era unha pena porque conectaba Lugo, conectaba a Estrada, conectaba Lalín, estaba moi ben planificado, non? Hubo que aguardar 90 anos para conectar a Ortigueira con Ferrol. Este tren chegaría a Viveiro no 64 e a Ribadeo no 68. Ortigueira, como ben sabedes, chegou a ser unha das vilas máis importantes de Galicia, é dicir, houve unha época en que era a terceira cidade en poboación de toda Galicia. A final do século XVIII, principio do século XIX. Un momento destacado, como centro comarcal moi potente e como centro da Galicia do Norte. Xa nos anos do 60 do século pasado, a proporción de Ferrol a Ortigueira foise distanciando moito e Ortigueira mantiña a mesma poboación, sin embargo, Ferrol aumentaba a poboación. Hoxe Ortigueira ten 5.500 habitantes. Seguro que melloraría con un tren eficiente. No ano 68, isto recordámoslo todos, prolongase a liña de Ferrol Ortigueira ata Ribadeo, que xa tiña conexión ferroviaria con Asturias desde moitísimo antes. É dicir, cando nós chegamos a Ribadeo, Ribadeo xa estaba conectado con Asturias moitísimos anos antes. 70 anos en concreto. En 1902, entre Xixón e Pravia, 1920 a Vegadeo, 1928 a Ribadeo. É dicir, mirade o atraso de Galicia, o que falaba Beiras, non? É dicir, con 40 anos de atraso. Isto favoreceu o afastamento, que se apartaran galegos e asturianos e tamén a emigración. O tren da Galicia do Norte, isto a Galicia do Norte, quero recordar a Ramón Loureiro, que o conoceredes, que sempre está falando de Galicia do Norte. A mí parece moi importante falar de Galicia do Norte, non? Porque é unha Galicia moi pouco coñecida, moi abandonada. O eixo atlántico marca as pautas e Ourense agora está moi cerca de Madrid, pero a Galicia do Norte está como lá no fin do mundo, en Teixido, non? E realmente hai que darlle un poquinho de pulo, non? Bueno, o tren da Galicia do Norte discorre polas provincias históricas de Mondoñedo e Betanzos e pola diócese de Mondoñedo Ferrol. Por tanto, aquí aparece unha componente cultural no seu trazado, seguramente sen proxectado. Tamén coincide co Camiño do Mar, outro descoñecido, que dende a Idade Media era utilizado por peregrinos que chegaban por mar ou transitaban paralelos á costa e chegaban no barco a portos como Ribadeo, Viveiro, Ferrol, e desde ali collían o que lle chaman agora Camiño Inglés, de Ferrol a Compostela. É unha Galicia aberta ao Atlántico, ainda que coincide co Cantábrico, que non deixa de ser unha parte do Atlántico, onde o mar é unha vía de intercambio, fe e cultura. Ao seu longo non se movían só peregrinos, senón tamén ideas, linguas, devocións, formas de vida ligadas ás vidas mariñeiras. Non compite en número cos camiños clásicos, como o francés ou o portugués, senón que os amplía, lembrando que a peregrinación a Compostela foi tamén, durante séculos, unha experiencia marítima e costeira. Bueno, todos temos claro, todos non o temos claro, eu si o teño claro, que desde o punto de vista práctico, o corredor atlántico é a porta natural de Galicia a Europa. É dicir, en coche, un galego do norte chega á fronteira francesa 6 horas por autovía. En tren, unha eternidade. Como se explica que no século XXI chegue por estrada e non por ferrocarril, cando nos estados modernos sempre apostan por o tren? Tamén poderíamos considerar evitar localismos e aproveitar as sinerxias do tren para facelo pasar polo aeroporto asturiano que temos aí ao lado. Ahora mesmo está sobre a mesa o debate do AVE Lisboa, por exemplo. Madrid quere leválo dende o centro, pasando por lugares desérticos, onde en 100 km non hai máis que matogueiras, Extremadura, por aí. Portugal está apostando por o eixo atlántico, que é máis eficiente.
A península está a debater entre dous mapas, un que mira a Madrid e outro que pasa por onde realmente vive a xente. Para lugares como Cerdido, un concello rural e montañoso con baixa densidade de población, moi marcado polo despoboamento, o paso ao tren de proximidade é unha oportunidade de expansión, de conexión, de intercambio cultural e social. Hai algúns anos promovín a construción dunha vía de proximidade na península de Barbanza, exactamente a que promovía, a que propoñía a Sociedade Económica de Amigos do País. Comprende un área de 100.000 persoas. A liña que aparece no mapa que coincide, parecido a da Sociedade Económica do País. Cheguei a poñerlle cifras, 60 millóns de euros. Pensei que era unha cifra astronómica hasta que se publicaron outros investimentos que veremos agora. Ao final non fixeron un tren de proximidade e no AVE Coruña-Vigo acabaron facendo a estación Padrón-Barbanza en un sitio que non é nin Padrón nin Barbanza, cerca de Santiago, unha estación que casi vas a pé a Santiago, ¿no? 20 millóns de euros con cambio dun campo de fútbol e cunha esplanada onde non hai coches. De feito, o País titulou na estación de Padrón, unhas veces abre e outras non. O sea que ese é o modelo ferroviario que temos. Bueno, mentras eu estaba propoñendo eso, investiron 160 millóns de euros nun lugar como Vigo, máis que nada para facer un centro comercial e outras cosas. Isto non contempla os 18 millóns de euros que costou o ascensor. Hai un ascensor que proxetaron por 3 millóns e que se acabou sendo 18 millóns de euros. Un ascensor, Mentras o resto do país sigue no século pasado. A Coruña e Vigo xuntos consumen 300 millóns de investimento. Fixademos nas cifras cando nós pedíamos un modesto tren de 60 millóns de euros, que parecía unha burrada. Outros 160 millóns en outras dúas estacións. E a comarca de Barbanza sigue sen o tren que se proxectou no século XIX. Ferrol esmorece co tren que temos, que non se pode considerar nin europeo. Todo isto con unha planificación ferroviaria tan caótica que un tren non pasa por ningún dos tres aeroportos, nin siquiera pola Cidade da Cultura de Galicia, que é a Cidade da Cultura de Ferrol, que é a Cidade da Cultura de Vigo, e non podes ir en tren, cando nun país europeo sí que pasarías. O resultado, viaxamos todos desde o porto. No século que andamos, seguramente un bo tren de proximidade aforraría moitísimos coches na estrada, e agora que estamos coa guerra, estamos vendo que nos están pedindo teletraballar para non consumir combustible. Se houbera un bon tren eléctrico e eficiente, tamén colaboraríamos ca sustentabilidade do planeta, non? Ademais de fortalecer a relación entre as persoas e os povos, non? Non é preciso contar con grandes estacións, apenas pequenas infraestructuras de espera e horarios adaptados ao tráfico con frecuencias razonables. Esta estación, en concreto, ten un reloxo que marca os minutos que faltan. Supoño que na Galicia do Norte non existe ainda eso. Estamos en Portugal, os atrasados, que é como lle chaman. Ou como fan na Bretaña, que impulsan líneas de tren de proximidade para comunicar territorios moi pouco poboados. Ese tren chega, vai pola península, paralelo ao mar e con paradas nas praias principais. En Galicia, con Mai, que temos a mitad da costa de toda España, con a rede de proximidade podía cumplir unha función semellante, non? Esta é a mesma estación que vimos antes e que cumple perfectamente as expectativas. Por lo xeral, en Europa, o tren e os tranvías son considerados como modelos de eficiencia e mobilidade. É un patrimonio inmaterial, algo que teñen guardado na súa memoria. Organizan o territorio e a vida diaria, son fiables, frecuentes e previsibles. Conectan a cidade e a contorna como un único sistema. Redes integradas na paisaxe, modelos dos que están moi orgullosos,
e que son incluso motivo de visita turística para os que queren disfrutar do territorio. Conectan as cidades e conectan a rexión, incluso en lugares cercanos cos que compartimos cultura. Trens de proximidade que forman parte do territorio e da identidade, infraestructuras culturais, non só técnicas, coas que se identifica o povo, que ademais de crear riqueza e vertebración crean sociedade. Un tren de proximidade non une estacións, une vidas, territorios, tempos cotiás ata facer un país. Un sistema antigo convertido en símbolo moderno da cohesión urbana. Pero nós somos a excepción da regla. Mentre outros países apostan polo tren, Galicia sempre sigue marxinada polo centralismo das decisións. Tivemos moi mala sorte en todos os transportes ferroviarios, incluso os menores, por chamarlle de algún xeito. As políticas públicas centráronse desde hai moitos anos no automóbil, nos intereses do petróleo e na industria automobilística. O cambio de modelo urbano provocou que o transporte guiado e rígido fora substituído polo autobús ou polo coche particular. E parece que siguen intentando con o noso tren de proximidade, pero fano de xeito silencioso, manipulando as estadísticas grazas á desidia no control dos pasaxeiros, dos viaxeiros, non pedindo billete, que non haxa demanda. E claro, as estadísticas son as que son. Galicia sempre sabe mal parada nos números do tren de proximidade. Estamos na cola de pedir a exixencia do tren de proximidade. Incluso vendo os propios mapas de tren de proximidade, ignoran o noso país por completo. Xa vedes que aí Galicia é o único territorio, quitando Extremadura, pero somos 3 millóns de personas, non o esquezades. Temos a poboación de toda a área metropolitana de Barcelona e eles teñen tren de proximidade, rodalías, e además agora traspasado. No tren de proximidade, as estacións pequenas permite que a xente se conozca, que converse mentre se espera, se non está mirando o móvil, claro. Son lugares de encontro, de vida comunitaria organizada alrededor do tren. Moitas estacións funcionan como pequenos centros sociais. Esta frase é un feito documentado en arquivos rurais europeos. Non é só a miña opinión. O tren de proximidade rural, como este, non separa, non é o mesmo este tren noso que o de cercanías de Madrid. É un tren rural. Non separa o territorio, cóxeo. Representa a vertebración real, esa que non sai nos mapas políticos. Une Galicia e Asturias sin contar ca fronteira administrativa. Une a Coruña e Lugo sin contar ca fronteira administrativa. O tren de proximidade crea ritmos compartidos, encontros repetidos, e así é como se construye unha comunidade. Vendo sempre a mesma persoa, entablando unha relación con ela, e ao final hasta facendo parella ou unha boa amistade. Permite o acceso á educación, ao traballo, á cultura. En os lugares pequenos isto é moi decisivo, loita contra o despoboamento. Unha pequena estación non só para o tren, detense o tempo. Detense o tempo suficiente para que exista unha comunidade. Une aldeas, vilas e cidades sen facer ruido, sen épica, pero con algo moito máis importante, continuidade. Grazas a él, vivir nun lugar pequeno non significa estar illado, senón formar parte dun sistema máis amplo, máis conectado, máis culto. O tren tamén marca o tempo. Nunha pequena estación non é necesario mirar o reloxo. O pito do tren di cando comeza o día, cando se para a xornada, cando chega a noite. O tren non se ve tanto como se sente. Onde hai tren, hai tempo compartido. Porque iso que realmente é o que fai o tren. Non transporta só persoas, transporta oportunidades, coñecemento, relacións. Pouco a pouco construe o país. O que non poden pretender os políticos é buscar rendibilidade económica como único obxectivo. É un modelo de sociedade con un custo de rendibilidade social.
sea a estación de tren de Padrón, que está tapiada, e a xente seguimos indo ali a esperar o tren e ten que parar. É unha cuestión de prioridades políticas. Claro que o tren de proximidade non é rendible económicamente, pero é rendible económicamente un centro de saúde, un centro educativo. É rendible económicamente na autovía? Non. Non son rendibles económicamente, son socialmente rendibles, culturalmente rendibles, territorialmente rendibles. Achegan povos, vertebran o territorio. Non importa que se perdan cartas, non se perden, invísterse en cultura e sociedade. Non falemos da sustentabilidade. Aí tedes un cadro que fixen estes días, un tren de proximidade equivale a 500 automóviles e desgasta a infraestructura moito menos que o asfalto. Ese é o gasto de mantemento dunha estrada e dun tren. O sea que o que non compensa económicamente por un lado, compensa económicamente por outro. Ou é que o mellor queremos gastar por outras razóns. Este é un mapa moi bonito que vi hai pouco, no que Ferrol era a cidade máis poboada de Galicia. Hoxe non é. Seguramente se tuvera un bo tren de proximidade ou un tren de máis de media distancia non pasarían estas cousas. Unha boa planificación ferroviaria como a de Euskotren, con servizos regulares, rápidos, enlaces. Ese é tamén un exemplo a seguir. Con equipos modernos, limpios, eficientes. A xente utiliza o tren para ir a traballar. A xente intercámbiase culturalmente por o tren. Interactúa con outros povos. Hai unha diferencia. O Euskotren depende do goberno vasco. O noso tren depende de Madrid. Hai tamén unha proximidade de xestión. Non é o mesmo ir a discutir a Santiago que ir a discutir a Madrid. Aquí as decisións toma a Renfe, toma a DIF e con pouco coñecemento das nosas necesidades realmente. É posible que desde Madrid non se vexa, pero os usuarios do tren do norte padecen unha realidade impropia do século XXI. Como se pode tardar 7 horas e media en chegar de Ferrol a Xixón? Isto é unha desigualdade territorial, cando desde Ourense a Madrid se tarda 2 horas e cuarto. Hai algo que non funciona. O tren debe ser tamén igual para todos e ao mellor non é necesario chegar tan cedo a Madrid, pero sí a Ribadeo. Construyen trens para disfrute dos nosos turistas, mentre se abandona o servizo para a xente do povo, a xente daqui. Esa é unha forma de renunciar ao territorio no que habitamos. Un país que prioriza os servizos aos turistas sobre os nosos propios servizos non está a promover mobilidade, está a escenificar unha renuncia ao noso territorio. Por que temos trens para pasear turistas se nós non podemos? Na Coruña fracasou tamén, o tranvía era para pasear turistas por un paseo marítimo. Pois non. É un lugar para ir de Oza a Monte Alto en tren, en tranvía. E aí fracasou precisamente por eso. Durante moitos anos, xeracións enteiras viviron o tren como parte das súas vidas, non? Viaxes, encontros, contaba Xulia, de ir a Betanzos, de ir a outro lado, ir a unha feira. Eso é o patrimonio inmaterial do tren, que está guardado na memoria colectiva, na memoria histórica. Tanto falamos de memoria histórica e eso estamos deixando morrer, igual que o patrimonio industrial. Estamos deixando morrer a memoria histórica do patrimonio. Esas lembranzas, experiencias compartidas que se transmiten xeración tras xeración e que forman parte da memoria colectiva do povo. Estamos diante dun patrimonio territorial tamén, un patrimonio que modelou a paisaxe, estruturou o país. Pontes, túneles, apeadeiros, estacións. Ese é un conxunto cultural que reflicta a relación entre a enxeñería, a xeografía e a vida local.
O ferrocarril ordenou o territorio e consolidou unha mobilidade racional e sostible, hoxe máis necesaria que nunca. Non queremos que morra o tren de proximidade, por iso titulei a palestra Camiños da Vida. A morte dunha liña supone a morte da comunidade que vive na zona. E nada máis, non vos vou dar máis alerta. A verdade é que é unha maravilla, claro, e ademais nos dá para continuar aí na loita a pesar das dificultades que podan surgir, non? Por lo tanto, non sei se queres postar alguna pregunta. Sí, sí. E se alguén quere intervir e preguntar algo. Parece que hai... Sí. Bueno, vamos a ver. Non é exactamente unha pregunta, pero é unha matización, unha cousa que acaba de decir o conferenciante. Vamos a ver. Aquí en Galicia todos entendemos a proximidade. Entonces pedimos trens e servicios de proximidade. Pero a empresa Renfe, que é a que ten que poñer, como falábamos antes, está gobernada desde Madrid. E ademais diría, por xente que ten visión centralista da visión dos problemas do transporte. De feito, continuamente teñen líos con Cataluña. Nós, como somos así, digamos, aguantamos todo o que nos veña, pois non temos lío. Pero a Xunta tiña que ter un lío diario con Madrid en defensa, neste caso, por do servicio ferroviario, non? Ahora, en Madrid hai o término cercanías e hai o término proximidade. E son dúas cousas diferentes. Eu penso, xa en algún caso me pasou, que non estamos a presentar correctamente o que necesitamos. Se entrades na página de Renfe, eu acabo de entrar fai un momentinho, e aquí hai que son os servicios de proximidade. Isto podes entrar en Renfe e o vedes, o mismo que acabo de abrir eu. Os servicios de proximidade non son servicios de cercanías, son servicios que van máis alá das cercanías, entre cercanías e regionais. Hai unha lista aquí de Murcia a Cartagena, que logo son 70 kilómetros, máis ou menos. De Palma del Río a Villa del Río. De Medina del Campo, Valladolid, Palencia. Eso anda cerca xa dos 100 kilómetros. Bueno, hai 2 ou 3 líneas máis. Entonces, cando nos presentamos, pois eu xa sei que, como falamos en galego, son servicios de proximidade. Eles pensan que estamos pedindo outra cousa e que xa temos. Porque aquí temos servicios regionais, por exemplo, entre Vigo e Pontevedra, entre Ferrol e Coruña, que son 68 km. Entonces, eu o sinto moito, pero cando se fan reivindicacións a Madrid, hai que chamar das cousas, o sinto moito, en castelán, porque senón entenden outra cousa. Creen que xa temos servicios de proximidade. Entonces, dicen, non, pero se proximidade xa teñen. É moi importante a semántica nun caso como este. Por que? Porque están oficialmente establecidos desde o ano 2023 servicios de proximidade diferenciados dos servicios de cercanías. Entonces, pois, como aquí falamos en galego, en algunhas cousas, e reivindicamos, se usamos o pasar ao castelán o término de proximidade, non estamos presentando ou reivindicando o problema que temos. Isto xa lle falei a 2 ou 3 persoas dirixentes, digamos, do BNG, porque son os que normalmente usan máis este término. Pero, de momento, siguen usando o término de proximidade. Este é un problema, eu insisto, cando estemos reivindicando de cara á empresa Renfe ou ao Ministerio de Transportes, se non usamos a terminoloxía que se usa no resto do Estado, porque
probablemente non nos entenden. Isto hai que falar do himno galego, que dice non nos entenden, non, pero ás veces é porque non decimos as cousas como as debemos de decir, porque non estamos reivindicando diante da Xunta, que aí poderíamos entendernos, pero estamos reivindicando en Madrid. E en Madrid teño interés cero por os problemas internos da nosa comunidade. Iso vos podo decir porque vivi 30 anos en Madrid. Metinme bastante en cousas por a miña profesión. Conozco moitos empregados de gente de CIF, Totalmente de acordo. Este problema que temos aquí, esta verdad, en Madrid non existe. Quer dizer, non se conoce, non existe. Totalmente de acordo. Eu empreguei o término proximidade a falar con vos, porque non estou falando con Madrid, estou falando con vos. E en galego non existe a palabra cercano. Non está a farmacia, está cerca, non, está próxima. Entón é por utilizar a lingua. Pero sí que é certo que convén estudiar moi ben como pensan en Madrid, e efectivamente cercanías, igual que rodalías, é unha forma de chamarlle o tren metropolitano, o que cubre a área metropolitana. Pero sí que de cercanía ou de proximidade, efectivamente, de Lorca ou de Cartagena a Murcia, é o mismo que nós de Ferrol a Ribadeo. O que sí é certo que o que non se pode consentir é que de aquí a Ribadeo poida chegar en hora media en coche e en tren se debe 4 horas. Pero sí, totalmente de acordo, si hai que falar con Madrid hai que falar na súa lingua, é dicir, que entenden eles por proximidade e cercanías. Non podemos chamarlle aquí cercanías porque non existe a palabra en galego. Temos outra... A ver, eu primeiro vou comenzar polo fundamental, non? Vostede fixe moito fincapé en que isto se planificaba desde Madrid. E claro que é así. Entón creo que hai que ser consecuentes e lóxicos de pedir que as competencias e os servicios interiores do país as teña o poder político galego, que por certo non quere. Entón tamén hai que aclararse un pouquiño a que se debe a dialéctica política que hai criada. Non quere. En segundo lugar, bueno, lamento moito que se confunda unha cousa convencional coa realidade. En Madrid non teñen ningún problema cando se reivindica, entre outras cousas, porque a xente que actúa no Congreso dos Diputados, cando se relaciona con calquer ministro, con calquer director xeral, fala en español, ali. E eles saben perfectamente de que vai proximidade. Sábenlo perfectamente. É unha convención. É unha convención. E é a capricho do discurso político. A proximidade pode ser 30 km, 40, 50, 60 ou 70 se o goberno quere. De feito, o ferrocarril Madrid-Aranjuez son 67 km. E é un servicio de proximidade ou de cercanías. A mí me dá exactamente igual. Entón non podemos confundir os conceptos semánticos dos idiomas con que eso provoca, non se sabe, con comprensión, porque tengo clarísimo, ese non é o problema. O problema é que a reivindicación de proximidades para Galicia solamente se comezou a facer en Madrid cando chegou o renegar a esa institución. E a segundo é que temos gobernos autonómicos que non é que no beneficie que conquistemos eso, que están en contra. É que son os señores que presumen de que non queren ter competencias, é que non os coitan, vostedes todos igual que os coitou. Non queren competencias, escolleron a electoral por motivos estrictamente caciquís. Ahora, vamos, é que estáis sin cuidado todo. E despois unha segunda cuestión. Vostede moi acertadamente falou do problema das estacións intermodales. Efectivamente, é unha aberración gastar 700 millóns de euros nunha estación, gastar 200 en outra, 40 en outra, cando algúns non temos servicios ferroviarios. Primeiro, haberá que poñer os servicios ferroviarios, non? Por iso o que penso en Ferrol, o prioritario non é unha operación urbanística para poñer unha estación intermodal, o prioritario que nos poña o tren, que pinten a estación actual se queren, que a higienice, igual que os autobuses, que además nos temos a sorte, e que está unha al lado de outra. Bueno, señores, amañemos primeiro o problema. Bueno, esta cidade tivemos que aguantar anos e anos con que lo importante era el retranqueo de la estación, non o perdan ustedes. E incluso boicoteando
o que eran reivindicacións portuguesas dos trenes. Claro, esta é a realidade política dos trenes. Eu creo que, además, non podemos... Sí, realmente era... Temos un problema político, efectivamente. Bueno, primeiro, a primeira cuestión que plantexou, evidentemente, por xo o dixen, é dicir, Euskotren depende do goberno vasco e non é o mesmo ir a chamar as portas a Madrid que a Bilbao, non? Bueno, a Vitoria neste caso, non? E efectivamente, é dicir, por que Vigo ten que ter unha estación de 300 millóns de euros cando 200 deles son para montar un centro comercial e Catoira está cerrado, Ponte Cesur está cerrado, Padrón está cerrado, estacións de proximidade. As máis fermosas estacións que aparecen son estacións que apenas se tocaron. Ten, digamos, obras de conservación e mantemento de Antwerpen, Bélxica, é dicir, hai varias en Londres, hai varias incluso en Madrid, Atocha sí, bueno, sí que modificaron, ¿no? Pero unha estación fermosa hai que dotar a los servizos que necesita e punto, non meter un centro comercial que costa tanto e que eso prioriza sobre as estacións, as outras estacións. Totalmente de acordo. ¿Alguna outra intervención? Sí. Yo creo que una referencia a cuando se planifican las obras o se deciden obras. Aquí hubo un detalle, yo trabajé 40 años en la línea Ferro Ribadeo. Aquí hubo una ocasión que hubo un desastre natural que fue el Prestige y se hizo un consejo de ministros en Coruña. Y salió el presidente que estaba en la época en la rueda de prensa diciendo que se iba a hacer el AVE del Cantábrico, Ferrol-Bilbao en 2 horas y media. ¿Y dónde está esa planificación? ¿Dónde se hizo? ¿O fue un golpe de efecto para aplacar la cuestión que estaba en aquel momento? Sabemos que la orografía de todo el Cantábrico es muy complicada, pero que si hay una intención se puede hacer, ya no digamos hacer Bilbao a Ferrol en 2 horas y media, pero que tranquilamente se puede hacer Ferrol-Gijón en 2 horas, o sea que cuando hay una intención se hace. Aquello salió y quedó todo parado, no se volvió a hablar, se dijo que era una monstruosidad y Sí, son dos cosas completamente distintas. Se hizo la autovía del Cantábrico, que fue un adelanto importante para llegar a Francia, para llegar a la frontera, pero un ave Donostia-Ferrol o Donostia-Coruña, sí, sería como el ave Ourense-Madrid, pero eso no soluciona el otro tema. Es decir, son dos cosas distintas y seguramente necesarias las dos. Es decir, seguramente si tuviéramos un ave Coruña, San Sebastián, Coruña-Donostia en 3 horas, pues sí estaríamos más cerca en Europa, pero los de Moeche no tendrían ninguna ventaja, ni los de San Saturnino. Es decir, son el tren de proximidad o de cercanías es una cosa y el tren de alta velocidad o de que somos los que tenemos más tren de alta velocidad después de China, todo el mundo. Bueno, yo tengo una teoría en este caso, que es todo lo que se ha gastado en alta velocidad en España, exceptuando alguna línea que seguramente sería necesaria. Si hubiera gastado en mantener la red convencional y modernizarla, tenemos una red convencional que se puede poner a 160, 200 y que cubriría todas las necesidades de la ciudadanía en general. Totalmente. Seguramente el AVE, seguramente el AVE de Sevilla nació como un sacar pecho con la Expo y pasó por lo que pasó, un café para todos. Al final yo también lo quiero, Valencia también lo quiere, Barcelona también lo quiere y al final sí que tenemos una red de alta velocidad seguramente más como la ciudad de la cultura, que no nos lo podemos permitir, pero es una maravilla. No vale para nada. Claro. Ahora precisamente que acabo de pasar a jugar de Sevilla, ¿no? De manera línea, mano mágico, ¿no? Fue un ano donde se dio pistoletazo de salida para privatizar todo o privatizar. Con ese argumento para de que o privado era eficaz, de que o privado era moderno e que o Estado tiña que ir aplicando de responsabilidade en outra xestión, como digo, deixando o maior espacio posible
de negocio o capital privado. Eso foi o 92. Tanto a Expo como as Olimpiadas serviron, ¿no?, para mentalizar a población de manera insistente de que ese eran os novos tempos e de que había que asimilarlos, ¿no? Entonces, aquí falamos, e con razón, cando falamos do servizo ferroviario, hai unha dialéctica de enfrentamento, de choque, de modelo de gestión entre centro e periferia, ¿no?, entre Estado e nacións ou nacionalidades, as regións. E iso é verdade. Pero hai un elemento de fondo que non debemos de perder de vista, e é que o servizo ferroviario está sendo tamén objeto, desde fai xa uns cuantos lustros, de presiones e de modelos de gestión privatizados. E ese é, o como perdamos de vista esa cuestión de que nos estamos enfrentando tamén ao capital, ¿no? Non nos estamos enfrentando solo a molicie de unha administración central e centralista, ¿no? Nos estamos enfrentando a unha administración, que incluso tamén comparten ese modelo gobernos autonómicos, que plantea o servicio ferroviario como un servicio de negocio. E iso vai a priorizar as líneas onde se supón que hai negocio. Depois a mellor non son tan negocio como se esperaba, pero esa cuestión. E non só se priorizan as vías onde agora estánse circulando trenes privados, ¿no?, de capital incluso non español. O tren accidentado en Aramuz non era de capital español. Italiano. E ademais, hubo incidencias previas comunicadas. Ahora vai pasar como vou rematando, como pasa tamén co servicio aéreo, ¿no? Moitas veces despegan aviones que non están en condiciones de volar, demasiado. Temos a gran suerte de que non haya siniestralidade, porque un avión parado en terra significa millóns de pérdidas. Pois estamos acercándonos a unha situación onde un tren parado significa millóns de pérdidas, que se cruzan os dedos ao albur, esperemos que non pase nada, non sei se me estou explicando. E por moito que se falan reclamacións e denuncias de posibles incidencias con resultados gravísimos, como ocorreu, tira millas, non? Estivemos tantos anos coa curva de Angrois como estábamos, pois xa me dirás, e non pasa nada, non rodou ninguna cabeza das que tiñan que rodar, só morreron ciudadanos e ciudadanas, traballadores e traballadoras, e non pasou nada. Entón, quero decir que esa é a batalla que temos tamén que ter moi presente na movilización polo servicio ferroviario. Esos servicios, xa cercanías, proximidade, nos estamos batallando con independencia da terminoloxía, non? Nos tenemos máis trenes e millores horarios que nos comuniquen na zona que é, digamos, a nosa competencia, entre comillas, ¿no?, da actuación, pero sin perder de vista toda Galicia, e a conexión de toda Galicia, da Galicia do Norte, por resto do Estado, por toda a capital, con Europa. Pero que ten que ver, además, do que estamos falando, con esos ejemplos que ti puñas fenomenales, ilustrativos, dos centros comerciales, ¿no? Es decir, por que se invirtieron millóns de cartos públicos en esas monstruosidades arquitectónicas, además, que son inútiles? Porque había capital detrás presionando para facer negocio. E coa argumento falaz, ¿no?, de que as grandes intermodales atraen clientes, ¿no?, atraen usuarios e usuarias e que son nichos de negocio, pois se privatizou Chan, que era público, que era de todos, non o servicio de modernidade e dar eficacia ao servicio de ferroviario, sino de dar negocio ao capital, además un capital parasitario, que el día de mañana, así como ahora son centros comerciales moi bonitos e moi vistosos, que dan que falar, e que a xente que non ten máis conciencia nin información pensa que é maravilla, ¿no? Crece Compostela, que crece a Coruña, crece Vigo, que maravilla de intermodales, ¿no?, que ven que eficacia a administración. O día de mañana tamén poden volver a convertirse en centros fantasmagóricos como os que temos na estación de autobús de Ferrol, ¿no?, bueno, remato, me estendí, sempre me pasa igual, disculpa por lo que pensaba sempre, pero quero decir que non perdamos de vista que estamos batallando tamén contra un modelo non só de gestión centralista, sino de gestión e de priorizar investimentos donde creen que hai negocio para capital financiero e donde a ciudadanía e esa rentabilidade social da que tan acertadamente falaba se que vimos reivindicando é algo a sacrificar. Sí, por eso. No, sí, por eso comentaba eso, es decir, un centro de salud es rentable económicamente, no. Pues o tren tampouco ten que ser rentable económicamente, o tren de proximidade. Entonces, oye, si entra el capital privado, lógicamente, ten os beneficios, porque para eso invirten, e entón o que hai que facer é decir, oye, queremos que o tren sea público, ou cando menos, si hai un capital privado que se complemente con outro público, es decir, si a empresa privada pon 3 servizos ao día,
pois que o público poñe outros 3 servicios al día, non? Outra intervención, outra... Eu quería agradecerlle ao ponente as reflexións que fixo ao respecto do contexto do tren e da problemática que temos de comprensión cara a Madrid, mas eu quería tamén matizar algún detalle, entrar algo máis no que é as causas a respecto disto, porque na miña opinión lonxe de obedecer a unha incomprensión, lonxe de obedecer a unha deixación por parte do goberno central de problemas semánticos ou aspectos menores. Eu entendo que a resposta ao modelo de país, ao modelo de relación político-económica que o Estado español establece con o noso país, con Galiza, non? Porque a hora de explotar os recursos mineiros, os recursos naturais, forestais, non hai ningún problema de acceso ao territorio. A hora de explotar o noso vento, verdade, tanto en terra como agora a invasión eólica que estamos a pico de padecer nos nosos mares, nunca, para iso non hai ningún problema. Eu entón entendo que o problema é que o Estado Central e as persoas, as institucións, as organizacións políticas que representan o Estado Central no noso territorio, no noso país, están a gusto con este modelo. E este modelo de deixación no que é nos aspectos do tren é o que lle é cómodo e funcional. Esa é a miña opinión desde hai moitos anos. Un aspecto que me parece relevante, que desde o foro tivemos a oportunidade de falar de entrevistarnos co vicepresidente da Xunta, o conselleiro Diego Calvo, que ten as competencias neste aspecto e tal, e pedíamos, parecíamos, comentábamos a posibilidade de que, na medida en que él, como a nós, criticaba que o Estado español non estaba a exercer esas competencias de xeito positivo, que saíra públicamente defendendo que Galiza asumira esas competencias. Eso foi hai uns meses e non se produciu e el non asumía iso en ningún momento. Entón, el era perfectamente consciente que este modelo de deixación por parte do Estado español é interesado. E, por desgraza, a este representante galego, entre aspas, verdade, parece que lle interesa, que gosta deste modelo. Desde logo é a miña interpretación. Sí, bueno, xo expuxen as realidades, as conclusións sacan as ustedes. Simplemente expuxen o que pensaba desde o punto de vista patrimonial. Bueno, non sei se hai alguna solicitude máis ou interese en intervir, se non é así, pois damos as grazas polo interés con que se tomou este traballo e sobre todo por a declaración da patronal de unha maravilla que conversa ante o público en xeral a importancia do ferrocarril de Cantabria. Un resume, verdad, de toda a amplitude das... Bueno, gustou tanto a declaración que xa me chamaron de Jorge que tamén quería Bueno. Podo adaptarla, pero bueno, en realidad sí. Toda Galicia necesita, está como se está vendo aquí, toda Galicia necesita esos servicios do tren e haberá que checar en todas as institucións da mellor forma posible, pero coa maior fortaleza posible tamén. Moitas grazas pola axuda, pola participación.